Unha nova pasarela elevada de madeira facilita o acceso á praia de Canelas, en Sanxenxo. O Concello xa rematou os traballos de instalación deste elemento, que mellora a accesibilidade ao areal e é máis respectuoso co espazo dunar. O noso agradecemento por seguir apostando por Sanxenxo, que saben ustedes que Sanxenxo é un referente nas praias non solamente en Galicia, senón eu creo que en España e en Europa. Somos o Concello de Europa que máis bandeiras azuis temos nos areais. Eu creo que esta praia merecía esta inversión. Hai que facer cousas noutros lugares tamén do Concello. Desgraciadamente, Costas do Estado non está apoiando nada todo o que está pasando, todos os muros que estamos ahora terminando de rematar, porque non dan un euro desde Madrid para reparar os nosos areais. Ademais desta pasarela dunha lonxitude de 50 metros, a intervención supuxo tamén a instalación dun novo alumeado con tiras LED ancoradas a postes de 50 centímetros de alto. O orzamento total superou os 31.000 euros, dos que a Xunta chegou 24.000 no marco do Fondo de Compensación Ambiental. Pois a Xunta de Galicia, conscientes de que do potencial turístico de Sanxenxo en Galicia, evidentemente é o número un, o Concello número un de turismo de Galicia. Desde a Xunta somos conscientes e queremos apoiar todas as accións que desde o Concello se están a facer para mellorar tanto os areais como desde o punto de vista medioambiental. Sanxenxo foi un dos 14 concellos da provincia de Pontevedra que se beneficiaron das achegas deste Fondo de Compensación Ambiental, que busca distribuir o canon eólico en beneficio da conservación e restauración da contorna. Así repartíronse 450.000 euros entre os municipios pontevedreses.